Ola a todos e a todas. Hoxe, no Obradoiro Ecolóxico, imos facer unhas maracas recicladas. Os materiais que imos necesitar son 2 anacos de papel reciclados, un rolo de papel rematado, unhas gomas do pelo e arroz ou algunha legume. Eu xa teño o ollo pintado, ti podes pintalo ou deixalo así. Primeiro temos que coller un anaco de papel e poñelo ao redor do rolo. Para amarralo utilizamos unha goma. Despois metemos o arroz ou a legume que utilices dentro do rolo. Por último, tapamos o lado que nos queda para que o arroz non escape e que así sone.